Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante, e benvidos un día máis hasta a miña horta. Que non vos enjañe este esplendoroso e maravilloso día de sol e cielo despejado, porque estamos casi a finales de noviembre, e este é como se fora un pequeno lapsus que nos dá o tempo, porque levaba chovendo, non sei, pero 20 días seguidos polo menos. Así que hoxe quería vos falar sobre as rabisas e os grelos. Eu sei que hai moitísima dúda, hai moitísima xente que non sabe distinguilos ben e que ten moitas dúdas. E onte preguntimos en un vídeo destes cortos, mandádeme algunha consulta que teñades sobre as rabisas ou os grelos, porque ao mellor a mí non se me ocurre contar todo o que a xente duda, porque como para min é unha cousa pois máis natural, ao mellor non caía na conta de que iso pudera ser a dúda de alguén. O conto é que penso que é das poucas veces que para facer un vídeo tuve que facer unha chuleta, porque non me imaginaba eu que pudese haber tantas dúdas sobre esta pequena planta. Pero vou intentar aclarárvolas todas, así que ide pasando, vamos hasta o tallo das rabisas, que vos vou intentar aclarar todas as dúdas. Antes de nada, quero vos falar deste tipo de semente, deste tipo de semilla. Aquí, na miña zona, a este tipo de semilla con esta característica que é toda redondiña, así, e moi miudiña, que ten este color entre castaño e rojizo, chámaselle neviña. Dá igual que sea neviña de col, neviña de repolo, neviña de rabisa, neviña de grelos, neviña de nabos. Todo o que ten este aspecto chámaselle neviña, que hai quen lle chama tamén semente, semente de repolo, semente de lombarda, semente de grelo, semente de... que tamén está ben, pero nós aquí chamámoslle neviña. Cando se sementa, hasta cando se pode sementar, e si se pode sementar en masetas. Vamos por partes. Seméntase normalmente cando se acaba de sacar da leira, pois non sei, o millo ou as patatas ou así, porque a terra xa queda solta e queda como xa preparada para recibir este tipo de semente. Normalmente plántase a finales de agosto, o sea que os meses perfectos para sementala serían setiembre, outubro e noviembre se viñera moi seco. E por que solo en estes meses? Porque este tipo de semente, a neviña de rabisas ou de grelos, como lle queirades chamar, que depois explico vos a diferencia, necesita para germinar ben e medrar ben, necesita moi pouquísima humedad. E iso aquí en Galicia ou toda a franja cantábrica de España témolo porque a finales de agosto, setiembre e outubro o que temos é polas noites un pouquiño de humedad. Bueno, pois esa pouquiña humedad é a que necesita esta semente para germinar ben, pero que despois tamén lle fai falta que lle dea sol, o sea, necesita calor e humedad, e iso solo se dá ben aquí en Galicia durante os meses de setiembre e outubro. Que en noviembre aínda tamén se pode plantar e pode chir ben? Pode ser que sí, pero xa te arriesgas a que en noviembre chova tanto que cando a plantiña empece a crecer afogue ca agua e que as súas raíces non se desarrollen ben e co cal unha planta que non ten ben desarrolladas as raíces non vai a crecer despois sana e fuerte arriba. Por iso, na menguante de agosto, na última menguante de agosto, en setiembre ou en outubro, temos as características ideales para botalas e non facerlle caso. Seméntanse a vuelo e teñen a humedad necesaria para nacer fuertes e que o seu sistema radicular se desarrolle ben, porque non é demasiada humedad, e polo día teñen esa raíña de sol, que non é un sol moi fuerte, porque senón tampouco lle favorecería para crecer sanas fuertes e ter xa grelos, pois, por exemplo, a partir de noviembre, diciembre, xaneiro. E xa a partir de noviembre non, porque a terra está moi fría, non hai horas de sol e a humedad xa non é unha pouquiña, xa chove demasiado, entón as sementes non son viables, non van arriba, non medran. E pregúntame esta persona se se poden plantar en maseta. En maseta non é que se vai a dar moito alá moi ben. A parte que a maseta teria que estar no exterior e a intemperie, teria que ter un bo drenaje, porque estas sementes non che soportan encharcamentos. Agora vou vos explicar o que posiblemente cause máis controversia a hora de explicar
que é unha rabisa, que é un grelo e que é un nabo, porque son a mesma planta? Non, depende. Antes de nada, quero vos contar que eu vivo nunha zona costeira da parte occidental de Galicia, sobre a costa, que temos unha característica dialectal na que se seamos temos geada e temos cheada, o sea que temos unha maneira de falar como característica dialectal da zona na que vivimos. Non o escollemos nós, é algo que foi aquí de toda a vida. E no interior de Galicia, pois xa se fala de outra maneira. O que nós lle chamamos rabisas é o que vos lle chamades posiblemente naviza, e o que nós lle chamamos grelos son os grelos, pero porque nós temos geada e seseo, pero a planta non ten nada que ver, a prove é a mesma. Agora vou intentar explicar o que para min me é difícil de explicar, non de entendelo eu, así que a ver se non me lío moito a hora de querervolo explicar a vos. O do nabo, o sea, non todas as revisas teñen nabo porque hai variedades que son xa solo de nabo, e hai nabos que son comestibles para nós porque son agradables de sabor, e hai nabos que son forrajeiros, o sea, que se plantan como forraxe para darlle aos animales, tanto as súas follas como o seu nabo. Que o nabo é comestible? Por suposto que sí, non é venenoso, digamos, o que pasa é que non é moi agradable. Si é forrajeiro, si é o que se planta para os animales, porque xa está pensado como un tubérculo. Plantase o que é o nabo, é grandísimo, pode chegar a pesar pois 4 kilos ou así, é moi grande. E ese, pois, é moi agrio, ten moitísimo fero, chamámoslle o fero a unha cousa que amarga, que é o que lle chamades vos. Algúnas rabisas se amargan máis que outras, chamaselle o fero, que é como unha fiereza, non? Un bravío que teñen. Pero aparte, ese tipo de nabos tamén teñen moita fibra e son desagradables a hora de comer. Comestibles, pa nós, sí, pero, a ver, hai outras cousas que son máis agradables e máis ricas de comer. Si son nabos pa comermos nós, suele ser un nabo un pouquiño máis pequeno, que se pode comer totalmente cando é un pouquiño máis tierno, porque xa cando vai moito tempo xa plantada, faise tamén un pouquiño non bravo de sabor. Si che gusta o sabor ao grelo, o nabo vai che gustar tamén, pero vai xa facer un pouquiño fibroso, vai a ter como fibras, entón faise como desagradable, non? Na boca, porque cría como unhas fibras, como se foran textiles, como uns fíos logo. Entón, se plantas nabos para comer, telos que coller xa cando son tiernos, cando o que é o nabo non alcanza moito máis que o tamaño de unha masán, non moi grande. Outra cuestión, todas as rabisas son grelos ao final? Non, a rabisa, digamos que é a parte máis tierna da planta antes de irse a flor ou a grelo. Podes ir a calquera das dúas cousas dependendo da clase que sea. Si se vai a flor, ti tes unha rabisiña deste tamaño, tierna, con uns tallos tiernos delgadiños, moi suave, pero cando se lle acaba o ciclo de vida, de repente vaise a flor directamente, non estira, non fai grelo. Polo contrario, hai outro tipo de rabisas que van a grelo para despois ir a flor, o sea, que a diferencia é que a rabisa que xa vai a flor non fai grelo, o sea, non estira pouquiño a pouco para comer ese, como digamos, ese brote tierno que se está alargando para facer despois unha flor a continuación. Hai rabisas que son rabisa e de repente van a flor, e hai rabisas que estiran para ir a grelo porque o grelo quer botar a flor. Son como clases tamén diferentes. O sea que non todas as rabisas fan grelo, o que si é verdad que todas as rabisas fan flor. Por que algunhas son tiernas e outras son ácidas? Ácido non é a sensación, non é a palabra, é como máis bravío. O que vos digo que se lle chama o fero, non? É como máis fuerte o sabor. Por que? Pode ser por varios motivos, mira. Pode ser, hai algunhas clases de rabisa que xa en por elas a súa estrutura molecular xa é con ese fero, con ese bravío, con ese como amargor. Pero é que tamén vai a depender de onde estea plantada. Por iso hai tanta confusión con isto, non? Non é o mismo. Eu planto a mesma semente na beira do mar onde eu vivo e a mesma semente plantámola no interior de Ourense, por exemplo, ou de Lugo, e vai a ser unha planta totalmente diferente.
porque as características climatológicas sonlle diferentes, sonlle adversas e tense que criar de outra maneira. Non vai a ter a mesma textura nin o mesmo sabor. O sea que as características climatológicas tamén fan que unha mesma clase de rabisa poida ser máis brava ou máis suave. E o que é indiscutible é que a maneira de cociñalas tamén ten moito que ver a hora de que teñan como máis bravío ou máis cero. Cero, non cerro, non é cerro, é como un bravío, e chámaselle o cero, cando son máis bravas. Sea a clase que sea, a túa rabisa que comprastes, o teu monjiño de rabisas ou de grelos que compraras. Se ti cociñas todos eses grelos en moi pouquiña agua e con pouca grasa, digamos, primeiro hai que cocer as carnes, de ternera, de polo, de porco, todas as grasas que queiras todas xuntas, e nesa agua é onde se cociña a verdura para facer o cocido ou o caldo. Entón, se é moi pouquiña agua e moita verdura, vas a obter unha textura moito máis brava que se o coces en agua, pois, digamos, abundante. Tampouco teñen que estar nadando cada unha polo seu lado, pero que teñan un pouquiño de holgura na tarteira, que non estean moi apretadas, iso tamén influye no sabor final. A mesma cocida en unha agua que poida flotar, digamos, e outra que estea toda moi apretada, vai a ser máis brava, sendo a mesma, vai a ser máis brava a que está cociñada en menos agua e moi apretada. Así que o de cociñala tamén influye moito no sabor. Despois tamén hai moita xente que non sabe nin distinguir o grelo da rabisa e compra o que lle vendan. Pero vos a dicir unha cousa, hai moita xente que a vende e que tampouco o sabe. E diche, son grelos, porque eu teño pasado por o lado de puestos e poñer ali grelos de Santiago, grelos de Lugo ou tal, mirar e aínda non son grelos. O sea, hai moitas veces a xente vende e non sabe moi ben o que vende. Entón, que é mellor ou peor? Que teñe máis sabor, menos sabor? Tampouco. Vai a depender máis de como ti os cociñes, que de que sepas ben diferenciar cales son os máis millores ou menos agrios ou tal. Depende máis da maneira de cociñalos que da maneira de saber reconocelos. Temos clima frío e temos clima parvo, porque me acabo de fijar que teño a meixeira con fruta casi en diciembre. Iso que hai. Isto é unha rabisa. Bota un pequeniño bulbo, pero isto non se lle pode chamar nabo, é rabisa. O grelo é a flor? Non, o grelo é cando a rabisa se vai transformando en un grelo, o sea, que vai estirando un pouquiño e ponse super tierno, porque é como se fora un brote novo dentro da mesma planta, e despois sí que se fai máis bravo, digamos, cando xa ten a flor. Pero o grelo non é a flor, é o proceso que leva o cambio que hai entre rabisa e flor, é esa evolución de grelo hasta chegar a flor. Que as flores tamén se comen, Tamén hubo moita consulta sobre a navicol. O sea, a navicol é o mismo que a rabisa ou que tal? Non, é totalmente unha verdura diferente. Hai a quen lle gusta e a quen non lle gusta. A min encántame. Que é a navicol? A navicol ten a mesma semente, a neviña, que vos enseñen ao principio, pero é navicol. Por que se chama navicol? Porque é unha mezcla como entre rabisa e col. Esta é unha col. Esta é verdura de col. E a navicol é moitísimo máis suave que a rabisa. O que sí que, claro, se a sementa a boleo ten que ser como máis separada, ou incluso soporta ben o trasplante para tela un pouquiño máis separada, porque a verdad que a navicol crece bastante máis ao ancho, crece máis casi como un repolo, pero con aspecto de rabisa e con folla de col. É como se fora un híbrido, debe de ser común. Por que solo se dan en Galicia? A ver, en Galicia ou, bueno, en Asturias, na parte cantábrica, non? Na franja cantábrica española, que se dan máis ou menos ben. E no resto de España, non. Pero é precisamente polo tipo de clima que temos aquí, porque en setembro, octubre
e mediados de noviembre temos esa característica de que pola noite humedésese toda a erva, polo día volve a quentar o sol e non hai aguas, digamos, torrenciales, nin chove moitísimo. Temos un clima como máis temperán, temos un clima como que non fluctúa moito da noite para o día, nin de un mes para outro. Entonces aquí como que dalle tempo a creceren nun clima que lle é moi favorable, porque, por exemplo, imagínate, no sur de España, en agosto aínda quenta moitísimo o sol, en setiembre aínda tal, pero é que a partir de outubro e noviembre, da mitad de España para baixo, as noites son demasiado frías, non acaba de cuajar ben a planta, non enreixa ben porque chove moitísimo máis do que chove aquí, o sea, aquí temos chuvia como máis continua, pero a xeito, non é que un día chova a mares, que pode ser tamén, home, que chova un día moito, pero aquí o normal é que estean días chovendo menudiño, pero moitos días, que é o que se lle chama, está o tempo de grelos porque chove menudiño durante moitos días seguidos. Entón, o clima é totalmente diferente, por iso aquí se dá ben, en outros sitios se dá mal, ou sale moi agria, con moito fero. Pódense comer cruz? Non é que non se poda, pero non deberías, porque a súa parte amargante, digamos, estou falando biológicamente, teñen un composto que se chama glicosinalatos, que son o que lle dan ese amargor. Cando fervemos ou escaldamos, parte deso, pois como que se descompón e pasa a agua, perde a maioría dese amargor. A parte de que ese composto podería nos provocar, trastornos gastrointestinales, gases, e a parte que é moi desagradable na boca ao comelo porque é agrio, correudo, non... Non, hai no que ferver e escaldar, non tens por que comelo no caldo nin no cocido, podes escaldalo en unha agua e despois facer como un salteado, por exemplo, con uns ovos ou unhas gambas ou non sei, unhas almendras e unha salsiña ou así, ou tamén o podes comer en revueltos ou en empanada, pero primeiro sempre hai que escaldalo un pouco en agua para romper esa fibra que pasen a parte dese amargor a agua. A seguinte pregunta quero ir preguntar a miña nai, porque eu máis miña nai somos grandes comedoras de cañotos de verdura. Espera, non me vas a reír. Hai unha muller aquí que pregunta como saber escoller os millores po caldo. Que se collen millor? As follas que son máis pequenas, que teñen máis cañoto, ou os que teñen menos cañoto e que teñen as follas máis pequenas ou máis grandes? Unha que é cuestión de gustos, porque aquí onde nos vedes eu máis miña nai, facíamos fachucos a adrede para botar ao caldo solo dos cañotos. E aí, mamá? Pero o cañoto hai no que limpar moito. Hai no que limpar. Hai que cortalo, se ten blanquiño por dentro, cortar máis adiante hasta que quede verde. Verde. Má rabisa. A min gustan os cañotos de verdura, esos son os, como se di en castellano? Os tallos das follas. Pero a min gustame, a miña nai tamén, o sea, dame igual que sean de repolo, de brécol, de coliflor, de rabisa, de grelo, eu hasta os teño amarrado, así nun fachuquiño, á parte, para botar no caldo, para depois eu no meu plato poder botar o meu mando de cañotos. Entonces, é unha cuestión de gustos. Hai xente que compra o mando de rabisas e todo o cañoto tírallo. Bueno, pero se non lle gusta... Pero collete unha rabisa grande, cortas as follas. Vou-vos enseñar. Canto ao que vos dixía eu de comer os cañotos, o sea, contra a parte daqui de baixo son como un pouquiño máis fibrosos, non moito, pero sí que son un pouco máis fibrosos. Entón, a primeira parte esta, quito ya, e despois este cañoto, fago así como talliños, isto amarro para que non me estean soltos pola tarteira, e eu, pois, como un fachuco de cañotos que ven a resende. As follas tamén as como, pero bueno, que a min os cañotos tamén me gustan. Hai quen non sabe se o nabo se come, dille aí. Ai, comí eso. Pero agora non hai nabos. Sí que, a ver, sí que os hai, pero son forrajeiros, son telos que plantar para vacas ou así. Pero o nabo, que é comestible, é máis pequeniño, máis chiquitín, e ti botalo a caldo, como se fora unha pataca,
e cómese como se for unha pataca, igual. Pero non esperes a que sea moi vello porque non ten fibras, ten fíos. Ainda así hai no que estonar arredor, non? Home, claro, hai no que estonar como unha pataca. Sí, pero esta rabisa que temos agora non anda ese nabo. Antes, cos gordo que eran os nabos, facía meus os carros, para os rapaciños, os carros, con rodas, xa con todos chadeiros, e tudo. Pero iso do que fala a miña nai son nabos que xa se plantan, son forrajeiros que xa se plantan para a comida dos animales. Para a comida dos animales. Pero o que plantas é esa para ter nabo, porque é unha fartura moi grande, porque con un nabo pode pesar 2 ou 3 kilos ou máis. É verdad que bota follas igual que a da rabisa, pero son bravas, son agrias. Bueno, eso. Bueno, eso. Veña, vamos alá. Alá. Outra pregunta que me pareceu super curiosa é se sale primeiro a versa ou o seno. É que son dúas cousas totalmente diferentes. A versa, como vos expliquín, a versa é unha col, ou sea, unha verdura de col. Non ten nada que ver con isto. Un xeno é un brote idénticamente, genéticamente igual que a nai que sale no mismo cañoto. Isto pódese conseguir. En vez de cortar todo ou arrancalo así, se nós cortamos desta maneira, isto aproveitámoslo para comer e deixámoslle quedar isto aquí. O sea, plantado, aquí non, deixámoslo plantado. Isto o que vai a facer é facer brotar como se foran novas rabisiñas pequeniñas que son idénticamente e genéticamente igual que a nai. Xenos poden salir en repolos, en rabisas ou en coles. Non todas as verduras fan xenos. Hai algúns tipos de verduras que son como máis propensos a podelo facer, fano como con máis facilidade. E non todos os repolos tampouco, por exemplo. Hai algún tipo de repolo, como o bacalán, que ti plantas o repolo e despois, cando está para colleitar, quitas a cabeza e deixas quedar a raíz no mesmo sitio, con algunhas follas. E iso empeza a brotar como mini repolos que van a ter un ciclo de vida igual que o de súa nai, pero sempre son como máis pequeniños, o sea, os senos suelen ser unha cousiña moito máis chiquitina que o que é a planta nai. Muitísimo é se se poden conservar para todo o ano, porque realmente é unha planta que só temos máis ben no inverno, non? A partir de diciembre, enero, febrero, marzo, esa se acaba. E si que hai unha maneira de conservalo. Para min, a millor sería escaldándoos en agua durante 1 minuto ou 2 e directamente cando enfríen ao congelador. Si hai que abonar moito, realmente non hai que abonar nada, porque é un tipo de cultivo que é capaz casi a nacer do que lle quedou de haber plantado outras cousas, normalmente un millo, patacas ou, bueno, normalmente o que recolles a finales de verán, non? A finales de agosto ou en setiembre, que queda a terra baldía, pois botase isto e non fai falta abonar. O que se fai falta é que a terra estea solta, que sea drenada, non pode encharcar nunca. Se che fai isto, tes que levantar un pouquiño o terreno e ao par arriba o tallo, o sea, levantar o tallo. E nada máis, o sea, sementan saboleo, rastríllase para que quede dereitiño, sin enterrala siquiera, e xa estaría. Entón, claro, podes estar en un mar de dudas se queres compralas e aínda non che quedou claro cales queres sementar. Dependendo do que queiras, ti imagínate que queres ter grelos ao mellor para as navidades, pois a túa mellor opción vai a ser que collas grelos de 40 días ou de 60 días, que hai moitísimas variedades e dá igual a que che diga eu, a que tea na tienda. De 40 ou de 60 días simplemente significa que a rabisa, tan pronto como é rabisa, inmediatamente vaise a grelo, o sea, vai como moi rápido. E iso quer dicir que en un par de meses xa tirías grelos para apañar, pero tamén se van de contado, quero dicir, en 2 meses tamén quedaste sin elas. Despois hai rabisas que son un pouquiño máis tardías, porque botan moito tempo sendo rabisa, botan moito tempo estirando para grelo, e despois, aínda cando grelan, aínda botan tamén, aguantan moito tempo, son como máis tardías, e esas podenche botar, pois, ben 4 ou 5 meses dando produción.
Despois hai outras que os nabos, que tamén hai nabos que se van moi rápido a grelo, e hai outros nabos que se os queres conservar na terra, non para comer porque se volven bravos, pero se os queres conservar vas a ter tamén follas de rabisa para coller e algún esbozo, digamos, de grelo tamén para aproveitar. Pero, como vos dixen, os que son de nabo son un pouco máis bravos. Pregúntanme tamén por que se pican algunhas follas. É o máis normal do mundo. O sea, a única verdura máis tierna que teñen agora mesmo os bichos para comer nas nosas hortas. Escapa do mando de rabisas ou de grelos que non teña ni unha sola picada, porque iso quer dicir que se non ten insectos é porque ten insecticida. Hubo xente que me preguntou se quitaban solo as follas, se había que arrancar de raíz para intentar rarear ou se corta parte da planta deixando enterrada a raíz, porque claro, escoitanse todas as versións, é que todas son válidas, por iso dá lugar a tantísima confusión. Todo vai a depender do que queiras facer. A folla, así, en por sí, pois non ten sentido collela, non ten sentido apañala. Cal é o sentido? Cando se plantan, nacen así, todas xuntas. E isto é bo, así é como deberían de nacer, todas xuntas. Que pasa? Que nós queremos seguir tendo planta durante máis meses para poder ter colleita pois continua, xa sesa para comer ou xa sesa para darlle aos animales, que as galiñas tamén lle gusta moito, O que vamos a facer é meternos no medio do tallo pouquiño a pouco e arrancalas de raíz, porque desa maneira vamos a comer as que estamos quitando para que quede máis espacio para as que quedan, que sigan medrando ben, sin impedimentos, sin ter que loitar polo espacio, nin por nutrientes, nin por sol, nin por nada. As que quedan medrando, engordando para a seguinte ola de caldo. A outra forma de collelas sería apartando así unhas poucas follas e sin facerlle moito daño, coller solo esta parte. Así deixamos a parte esta aquí cortada e daqui van a salir senos. Que, por certo, non todas as rabisas dan senos, teñen que ser un tipo de rabisas que se teñan un ciclo largo, porque se teñen un ciclo corto non vale de nada cortarlle para deixar que boten senos porque acabaselle moi rápido o ciclo. Pero nestas que duran, ao mellor, pois 4 meses ou así na terra dando produtividade, poden volver a botar senos, o sea, pequenas rabisiñas, pequenas, novas. Digamos que alargamos o tempo de recollida. Non ten nada que ver o tamaño do grelo ou da rabisa para dicir se é grelo, quero dicir, pode ser un grelo así de pequeniño e pode ser un grelo así de grande. Vai a depender do tipo de rabisa que foi plantada, do tipo de semente e tamén de como lle foi, o sea, como lle foron as condicións climatológicas, cando se plantou, se lle foi ben, pudo medrar moito e ser unha rabisa enorme e aínda non ser grelo, ou pode ser unha rabisa así de pequeniña, que lle foi mal, e xa tamén ser grelo. Entonces, con estas premisas, vou vos enseñar un grelo grandísimo e un grelo chiquitín, grelo grande, grelo pequeniño. E son da mesma variedade, o que pasa que estes foille mellor porque foron plantados no seu tempo, estes foron plantados hai moi pouquiño tempo e choveulle moito e por iso, digamos que cambian como o ciclo de vida. Entón este foi como a grelo máis de contado. Pero claro, para iso teño vos que explicar ben que é un grelo. A simple vista casi poden parecer idénticos, non? Pero este é un grelo e este é unha rabisa. A diferencia é de que o grelo, como podedes ver, empeza a estirar o seu tallo e sepáranse como cada vez máis unhas follas das outras follas da folla seguinte, non vedes que se separan moito, mirade, entre esta folla e a seguinte hai casi 1 centímetro. Bueno, pois estáse estirando para empezar a ser unha flor, pero de momento isto sería grelo. E esta sería unha rabisa, porque non está estirada, mirade, saque de onde saque a folla, a seguinte está super pejadiña aquí. Unha rabisa nacen todas as follas xuntiñas e pejadiñas, e un grelo estira moito máis e ten o pescozo moi largo, digamos que ten o pescozo como máis largo e as follas sepáranse unha das outras. E para que vexades que o tamaño non ten nada que ver con que sea grelo ou rabisa, este é igualmente un grelo, vedes que a maneira de crecer é igual, que estirou para irse a flor, o sea, xa quere empezar a botar a flor aquí. E a separación entre unha folla
e a seguinte folla é moita distancia. Isto sería un grelo. É a mesma planta, pero chiquitina e sin grelar, é esta, que isto é unha rabisa. Vedes que ten todas as folliñas aquí xuntas, unha a continuación da outra. Grelo, rabisa. O sea que a neviña que vos enseñen ao principio do vídeo sale de estas flores, en estas flores. Agora salen como se foran uns pequenos, unha vaina parecida a dos chícharos, a dos guisantes, moi chiquitina, e deixase secar, pois hasta lá a maio ou junio, e despois sacase a semente garda e podes pois volver a sementar cando chegue o frío, sin que chegue o inverno de todo, o sea, en setembro, octubre, é o tempo de volver a plantala. E agora quería vos contar unha curiosidade pola cal admiro a miña tradición, o meu folclore, o meu pueblo, os meus maiores. Antes a xente non sabía moi ben por que funcionaban as cousas, pero sabía que funcionaban. Facíanas. Agora poñémoslle nombres chulos de biocompostaje e tal, pero xa antes xa sabían que funcionaba. Con respecto a rabisas, grelos, nabos e todo isto, todo o mundo, cando acababa de recoller o seu cultivo de bran, fose cal fose, alá en setiembre, todo o mundo botaba as leiras as rabisas, o sea, botaban, en vez de deixalas a campo, pois botaban as rabisas, porque ten un crecimento bastante rápido, o sea, que fai como unha cobertura vegetal natural para proteger o terreno da erosión do inverno. É unha planta que protege moi ben a terra. Unha terra desnuda é unha terra que tende a morrer e a enfermar. Con unha cuberta vegetal tan maravillosa que se dá tan ben, tan frondosa, a terra queda protegida de inclemencias do tempo, sobre todo de lisiviados, que chova moito e que se empape, que morra o terreno porque encharca. As rabisas axudan a que o terreno se cure a distinta profundidade que teñen rabisas, porque había moita xente que mezclaba diferentes tipos de sementes de neviña, dos 40 días, dos 60 días, de grelos de Santiago e de nabos. Facía a súa mezcla e botaballas así á leira. Por qué? Porque sabían que estaba ben. Isto é porque as diferentes tipos de rabisa, de nabo, de grelo, teñen como diferentes alturas na súa raíz. Isto é moi favorecedor para a terra, porque a diferente altura de raíces tamén fai que o terreno drene moito mellor, porque as raíces impiden que haxa encharcamentos. Como que destinan a agua e asíscana e evitan que haxa encharcamentos. E outro dos motivos polos cal a xente tamén o plantaba era porque non sabían por qué, pero a terra estaba máis sana. E o motivo é porque algúns dos compostos químicos que ten este tipo de plantas son biofumigantes. Eso significa que hai algúns compostos que teñen que son capaces a combatir un pouquiño, non é que sea curativa, pero que axuda a prevenir moitísimos tipos de hongos. Isto facíase, bueno, pois sementábase e tal, pero tan pronto como entraba o tractor a labrar, fresábase xa todo antes de que viñaran a flor, para que non quedaran aí as sementes. E deixábase triturado todo isto, triturado na terra, para que, hasta que viñara o bo tempo para volver a plantar outra vez, pois, o que fose, as patatas, o millo, ou que plantes na túa terra. Pero, o sea, que é un tipo de cobertura verde viva que eu recomendo, o sea, se ti non vas a plantar nada no inverno, por €1 e pico ou €2 ou así que che vale un sobre de sementes de rabisa, dá igual o tipo que sea, dá igual que a comas ou que non a comas, pero é unha maneira de ofrecer unha cobertura verde natural, biofumigante, ademais, que che coida da terra, que che aguanta durante todo o inverno e que aínda encima che sanea rabisas e grelos, o sea, que se non hai cultivo mellor para manter san e viva a nosa terra, levase facendo toda a vida de horme, o sea, que isto xa o facían os antepasados todos, que tanto sabían os nosos velliños e velliñas.
E hubo algunha xente que me preguntou si por que lle facían daño tanto como lle gustan ou si este tipo de verdura é bo para persoas con enfermedades autoinmunes ou con enfermedades do estómago ou do intestino. Eu penso que nunca me vades saber dar un consello de médico de cabeceira porque eu non son médico. Si algo che fai daño, a persona adecuada para preguntar non é a min, desde logo, pero non deberías de preguntarlle a ninguén a través de internet. Deberías de ir ao médico de cabeceira e preguntarlle eso. Por que me fan daño as ravisas ou por que tal, si me gustan e tal. É a persona que che pode contestar axeitadamente, a única persona que che pode contestar axeitadamente. Eu xa o sinto, pode ser que teña algunha idea de por qué, pero non me atrevo a darche un consello deste tipo, non por nada, porque podo facer máis daño do que quero causar. Sabes que ao final dá igual que sean ravisas, que sean grelos, que o que che venden non sabes se son ravisas ou se son grelos, se non o sabes distinguir, ti comeos igual, quero dicir, pódense comer as ravisas, pódense comer os grelos, se ves que che son un pouquiño máis bravos de sabor, acórdate de botalos en máis cantidade de agua para que se solubilice ese amargor que poidan ter. E por hoxe, nada máis, miña querida xentiña, coidádevos moito, portádevos ben e sede moi felices e non teñades a nevera sin unha boa tarteira de caldo para tomar agora no inverno.